Ribeira conclúe un novo curso de informática do Programa Integrado de Emprego. Impartiuse na Aula CEMIT e todos os participantes recibiron os seus diplomas acreditativos. A Aula CEMIT de Ribeira está a ser a sede de numerosos cursos formativos ofertados para toda a veciñanza, dende os máis mozos ata as persoas adultas. Esta mañá pechouse un dos cursos intensivos de informática básica que se desenvolveu dentro do Programa Integrado de Emprego de Galicia. Como representante do Concello de Ribeira, vedesme en varias ocasións por aquí, queremos poñer en coñecemento que este é o primeiro ano no que se imparte este programa de integral de emprego no Concello e que queremos indicar que, bueno, que os resultados son moi favorables. A raíz dos informes que lles emitiron, e destacou a importancia de desenvolver iniciativas como o Programa Integrado de Emprego para mellorar a inserción laboral. Estes programas son moi necesarios para que a xente que leva longo tempo sin entrar no mundo laboral poda acceder a él a través de todas estas tecnoloxías, ter conocimiento de como se accede a unha páxina digital, como se accede a calquera páxina de organismos, como podedes facer redactar un bo currículum, como podedes entrar en páxinas de organismos para solicitar ofertas de emprego. E agradezo a implicación de todos os participantes neste PIE en este curso de informática básica. Nesta área e en todas as áreas que hubo dos cursos, por a vosa deferencia tamén cas técnicas e cos profesorado. E, bueno, e a vos como profesorado e como técnicas, pois decirvos tamén moitísimas gracias porque vos implicastedes moitísimo, a labor vosa é maravillosa, enhoraboa por todo, enhoraboa por todo, e que ojalá para o ano teñamos tamén acceso a este programa integral de emprego no Concello de Ribeira. Todos os participantes recolleron os seus diplomas nos que se acredita a súa participación neste curso de informática impartido na Aula CEMIT de Ribeira e no Programa Integrado de Emprego que se desenvolveu por primeira vez no municipio.